cuarto onde teñen o conxelador e vai directamente a tapar cunha prenda de roupa que estaba colgada a cámara de seguridade. E nese momento, cando o gato de Katanga, que así é como coñecen o Caco, rouba uns xeados, sí, uns xeados do conxelador, asalta o arcón da casa e logo marcha tranquilamente. Os veciños din que esta non é a primeira vez que o gato de Katanga rouba, é un home con problemas de adiccións que roubaría moi a cotío. Os veciños e veciñas do barrio Virxe das Mareas do Grove levan xa un tempo sufrindo pequenos furtos por parte doutro veciño e vello coñecido da zona. Algúns dos seus botíns, comida dos conxeladores, canas de pescar e mesmo bombonas de butano, enseres que pode utilizar para revender. A vostede soa a cara. Podría ser un veciño daqui da zona. Obviamente a cara sí que se lle ve, non? Recoñécelo, non? Sí. É un chaval que se dedica a mariscar ilegalmente, ten problemas coa cofradía do mar, ten problemas aquí no pueblo porque é un tipo que non ten moito recurso porque non quere. Esa casa, pois ten cámara. E xa lle entrou dunha vez e non avisoulle que tiña cámara. E o viernes, pois volveu a entrar, levou 2 cañas de pescar, levoulle moitas cousas de aí, a conserva, moitas cousas, e xa está farta. E por baixo como se fora perito por su casa. Tú fai xa un par de niños ou así, o caso é que non se di. Din que sospeitan que esas cousas que rouban máis que para el son para revender, non? Bueno, eu aí xa non che podo dicir se son para revender, se son para vicios, se son para comer. Ten vicios, sí, ten moito vicio. Entón, el podía estar ben cos viciños. Porque non traballa, non fai nada, e o que traballa, pois gasta non 2 segundos. Din que a veces os veciños mesmo lle daban comida, lle daban axuda, non? Bocadillos, axuda, si na porta que petaba, todo o mundo lle daba algo para comer. Meus abuelos teñenlle dado. E máis vende o marisco e todo. Si son, eu que sei, 20 euros, tiraslle 30. Un pequeno agarimo para unha axuda. Unha gran axuda, sí. Eu diría que unha gran axuda. Non vai aos asistentes sociales, non ten que a entidade. É unha persona que está abandonada por el mismo, porque lle gusta esa vida. Aquí sempre vimos coas portas abertas, nunca houve ningún tipo de problema. Sempre foi un barrio tranquilo. Un barrio tranquilo, entre nós, aquí sí. Abrense as portas, os portales, aquí deixamos todo, a ver. Somos aquí, non somos nada. Ten solución esta situación? Pois eu penso que sí, porque a que lle levou as cañas dixo, ás 2 da tarde quero ver as cañas ali. E puxo xa. Además dixo que va a cobrar. A ver se estarmenta, pois entonces tenemos que coller outras medidas. Entendes? Pero bueno, unha persona que se axudaba, pero ahora xa non se lle pode axudar. Es que somos grandiños para saber lo que temos que facer, malo que non. Mas para saber lo que está ben, malo que está mal.